Binergy é unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de larga duración contra o míldeo e actividades sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un solo produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo. Para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta. Con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra aconsella a través do Boletín Fitosanitario de Areiro desta semana extremar a vixilancia das viñas ante o mildio e o black rot debido ao aumento previsto das temperaturas. Tamén recomenda tratar ante o mildio as patacas e plantas de horta xa que despois das chuvias e coa subida de temperaturas producirase unha evaporación da auga do solo que favorecerá a aparición deste patóxeno nas plantas próximas ao terreo. Nestes días Areiro ten detectado diferentes situacións con respecto ao avance do mildio. Nalgunhas viñas xa tratadas con unha ou dúas aplicacións observouse a ausencia total de síntomas. Noutras había algunha que outra mancha nova, noutras detectáronse máis manchas e non perfectamente curadas e nas abandonadas manchas novas. Deste xeito e ante a previsión de aumento de temperaturas para os próximos días que favorecerá o desenvolvemento do patóxeno, Areiro advirte da necesidade de extremar a vixilancia. En aqueles predios nos que haxa maior incidencia de síntomas, renovar o tratamento o antes posible. Ademais, debido aos danos nas follas ou nos gromos pola sarabia, o centro dependente da Deputación recomenda elixir algún fungicida que leve folpet para favorecer a cicatrización das lesións e limitar a instalación de botrite. A humidade elevada e as temperaturas altas favorecen a aparición de black rot nas viñas, polo que Areiro aconsella estar moi pendentes en aqueles predios con historial de danos por este patóxeno, utilizar fungicidas rexistrados para controlalo ou facer intervencións antimildio ou tratamentos antioidio. Por outra banda, o centro dependente da Deputación de Pontevedra tamén recolleu esta semana os primeiros insectos de lobesia, botrana e mosquito verde. Avanzan as obras de acondicionamento das instalacións da Estación Fitopatolóxica de Areiro dependentes da Deputación de Pontevedra.
pois estáse convertendo nun dos centros referentes non só a nivel galego, sino xa a nivel español e incluso pois países xa de Portugal e Francia xa nos fan visitas, pois venos como un dos centros de referencia a nivel xa nacional e incluso internacional. Os traballos implican a rehabilitación e reforzo da estrutura da Casa Central, que conta cun orzamento de 40.000 euros, e a mellora do acceso ao laboratorio de fitopatoloxía, que acada os 90.000. Así suman un total de 130.000 euros que a Administración Provincial destina a esta intervención. Levamos aquí máis de 40 anos e efectivamente a conservación, o que desde logo que queremos é conservar todo o que podamos daquilo que había, o que digamos heredamos cando a Diputación comprou este predio, que realmente é un predio, non? Que sigamos manteniendo lo que se hicieron e que podamos ir mellorando. A ciudadanía o vai notar porque é máis cómodo para eles e para todos nós, claro, traballar mellor. Coa primeira das actuacións o que se busca é solucionar os problemas de illamento destas instalacións. Tamén os danos na estrutura das fachadas principais e as filtracións no muro posterior. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias 1 hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Singenta. Os viños galegos con denominación de orixe consolidan a súa posición de liderado en prezos de venda no mercado nacional, tanto na canle de hostalería como na de alimentación, segundo o último informe elaborado por a consultora Nielsen en colaboración coa Xunta. Este estudo constata que o prezo medio na canle de alimentación chegou en setembro de 2023 ata os 6,63 euros, cun incremento sostido nos 2 últimos anos, próximo ao 30%. O tempo na canle de hostalería o prezo medio situouse nos 6,78 euros a cabeza de España e por riba das dúas seguintes comunidades autónomas na clasificación, Castela e León e La Rioja. Ademais, o informe sinala tamén que estes viños seguen ocupando unha boa posición no mercado español en termos de cota de valor por venda. Así, neste eido, a cota de Galicia gaña 0,7 puntos ata un 9,6%, afianzándose no terceiro posto no ranking español, só superado polos de Castela e León e La Rioja. En particular, Rías Baixas mantense no cuarto posto dentro dos primeiros 10 da clasificación por denominacións de orixe neste terreo, estando só por baixo de La Rioja, Ribera del Duero e Rueda. No que atinxe o volume total de vendas, Galicia está no quinto posto do ranking, co 6,8%. Por denominacións de orixe, Rías Baixas segue tendo un bo lugar, mantándose tamén no top 10 nacional. Na canle de hostalería, a evolución das vendas do viño Condeo de Galicia no último ano en liñas xerais moi favorable. Así, en millóns de litros, as vendas medraron un 12,4% neste sector, pasando de 13,7 millóns en setembro de 2022 a 15,4 millóns no mesmo mes de 2023. No que atinxe o valor económico en millóns de euros, a evolución global foi positiva, pasándose de 191 millóns no 2022 a 215,2 no 2023, o que representa un incremento do 12,7%. Por canles, na hostalería o medre foi moi significativo, situándose no 24%, o pasarse de 112 a 138,9 millóns, malia que se rexistrou unha lixeira baixada na canle de alimentación. O informe marca como retos de futuro para estes viños galegos amparados por denominación de orixe os de afianzar a súa boa posición na canle de hostalería, ampliar o seu público obxectivo e recuperar o posicionamento nos lineais de alimentación, entre outras finalidades. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales.
Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Que a ruta do Viño Rías Baixas aposta polo turismo sustentable non é nada novo, tampouco que fomenta este tipo de prácticas entre os seus asociados. E agora deu un paso máis, dando a coñecer entre os seus socios o proxecto Galicia Destino Sostible. Galicia Destino Sostible non é máis que un club de produto que trata de pôr en valor, digamos, a oferta de turismo sostible que temos en Galicia. Primordial, fundamental, apoyar este club de producto, este proyecto que nace en el seno del Clúster de Turismo de Galicia, apoyado por la Agencia Galega de Turismo, y entendíamos que todos los asociados de la Ruta del Vino Rías Baixas deberían conocer de lleno este nuevo club y desde luego en un futuro poder ser socios, ¿no? Poder ser parte de este proyecto sostenible, ¿no? Apostar por esta sostenibilidad que tanto están demandando los turistas nacionales e internacionales. Unha vintena de asociados participaron na presentación deste club de produto impulsado polo Clúster e a Xunta de Galicia. O obxectivo pasa por integrar toda a oferta turística sustentable. É unha ferramenta indispensable hoxe en día. Hai moita xente que xa está concienciada ca huella de carbono, co medio ambiente, con esa sostenibilidade, e hai moitas empresas que xa estaban facendo esta serie de requisitos que nos pedimos para entrar neste clube de produto, e o que estamos poñendo é en valor esa serie de produtos que teñen as distintas empresas para que os turoperadores e as agencias de viaxe e os turistas que queiran vir a Galicia disfrutar desa Galicia Destino Sostible. Actualmente forman parte deste club máis de 90 empresas que recolle 140 experiencias na súa web. Algúns destes socios xa son adegas e que o enoturismo encaixa nos valores nos que se basea este Galicia Destino Sostible. El enoturismo en sí yo creo que ya es sostenible, ¿no? Nosotros nos desarrollamos en zonas rurales, apostamos por la fijación de la población local, nos desarrollamos en plena naturaleza. Yo creo que ya muchos de nuestros asociados trabajan en pro del enoturismo desde sus inicios, ¿no? Lo que pasa es que hay que ponerlo en valor, ¿no? Hay que venderlo, hay que promocionarlo. Y yo creo que a través de este sello de sostenibilidad y gracias al clúster de turismo podemos promocionar esa sostenibilidad. Para formar parte deste club, as empresas teñen que acreditar unha serie de requisitos que avalía un comité de expertos. A rigorosidade é fundamental, xa que apuntan tanto dende o clúster como dende a ruta, no mercado hai un interese crecente pola sustentabilidade. Para formar parte é moi sinxelo, temos unha web onde a xente se pode dar, as empresas se poden dar de alta. Hai dous mecanismos para formar parte. Si se ten un criterio habilitante, como criterios habilitante, basicamente temos certificacións que teñen que ver coa sostenibilidade. Si efectivamente unha empresa xa ten unha certificación, lóxicamente entendemos que é unha empresa sostible. E despois, si a empresa non ten ese criterio, sí que pode entrar mediante unha avaliación dunha serie de aspectos que teñen que ver coa sostenibilidade. Hai aspectos que son obrigatorios, que todas as empresas teñen que cumplir, e despois hai aspectos que se valoran e teñen que superar un 33% deses criterios. É unha aposta moi grande, desde logo que a enología vai ligada á gastronomía, e son moitas as empresas que xa están adheridas, pero o que queremos é que haxa máis paquetes turísticos sostibles, porque son moitos os turoperadores de fora de Galicia que están vendo unha oportunidade de negocio moi boa, nos piden información e cada vez son máis as empresas que estamos vendo como se adhiren. Este Galicia Destino Sostible é un proxecto pioneiro que xa espertou o interese de outras comunidades autónomas e mesmo de Turespaña. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías.
Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. O Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia participou por primeira vez no concurso internacional Bacus na categoría de espirituosos vitivinícolas. O Consello contou cun stand expositor no marco da inauguración da cita e a súa vicepresidenta Sonia Otero participou como xurado nunha cata na que competiron 8 aguardentes de Galicia dun total de 70. Dende o stand, a secretaria do Consello Regulador deu a degustar unha selección de 9 produtos de Oruxo de Galicia e Oruxo de Galicia envellecido, procedente de 7 empresas comercializadoras. Dende o órgano salientan o gran interese que se xerou ao redor destes destilados 100% galegos. Ademais, o Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia participou na 21ª edición do Campeonato Galego de Coctalería, onde se escolleu o mellor cóctel con Oruxo de Galicia. A cita organizada pola Asociación Galega de Barmen busca elixir os mellores barmans e novos barmans de toda Galicia, ademais de poñer en valor estes destilados na coctalería. Nesta edición participaron 17 barmans. O gañador foi Javier García de Lalín e traballador do restaurante La Robleda de Vilatuxe, coa súa proposta a Manhattan. A bebida componse dunha mestura de Oruxo de Galicia, augardente de ervas de Galicia, sirope de mel e puré da froita asiática yuzu e zume de lima natural. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Xa se coñecen os finalistas dos premios Martín Kodax da Música deste 2024. En total son 57 os proxectos que se someten agora á fase final. Entre eles o Galegote Rock Festival Pontevedrés, que se coa tamén entre os seleccionados. Tamén figura na categoría de salas a Pousada da Galiza Imaginaria de Boiro. Ademais, nas distintas categorías de estilos atopamos nomes de peso da música galega, como Susana Seivane ou Guadi Galego, pasando por Terbutalina, Uxía Lambona e a Banda Molona, ou The Rapants. Ata o vindeiro 12 de maio ábrese o prazo de votación. Poderán participar nelas persoas socias de músicas ao vivo, pero ademais, e como gran novidade nesta edición, tamén poderá votar o público xeral a través da web dos premios. O 50% da votación corresponderá aos socios e o outro 50% ao público xeral. Os premios Martín Kodax da Música acadan este ano a súa 11ª edición. A gala de entrega de premios vaise celebrar no Pazo da Cultura de Pontevedra o vindeiro 11 de marzo. Nesta ocasión baixo a dirección de Xurxo Souto. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikuraとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢. O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh?
Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.